Hola a todos, espero que esteades ben de saúde e de ánimo. Hoxe comparto con vos unha historia que coñecín a través da radio local durante o confinamento e que poucas semanas despois transformouse nunha peza audiovisual que é a miña recomendación, Germán. Unha curta de animación dirixida por Jordi García do estudio catalán 23 Lunes que encontrou a súa inspiración en Galicia. Germán é un ancián con Alzheimer que non se olvida de tocar a súa armónica todos os días e ao que a súa cuidadora, Tamara Sallar, fixolle creer que os aplausos das 8 da tarde eran para él. Isto sucedeu en Vigo. Tamara fixo un vídeo caseiro que se popularizou nas redes sociais. Jordi García topouse con él e quedou tocado, tan tocado que ao día seguinte empezou a escribir un guión con esta historia na cabeza. A realidade foi unha fonte de inspiración en directo e a fantasía que é o ingrediente principal tanto da historia real como da ficción demóstranos o poder transformador que ten. Os afectos e a imaxinación combinados teñen o poder de facer un pouco mellor as nosas vidas. Espero que as dúas historias vos toquen e parece que sempre hai unha esperanza. O Alzheimer é implacable, pero parece ser que a música se lle resiste. Esta historia recordoume que a música foi o último nexo de unión coa miña avoa Carmen. Cando xa non podíamos manter unha conversa, hasta prácticamente os últimos días puidemos cantar xuntas a Rianxeira. Ese é o mellor sabor de boca que me quedou e que Germán trouxome de volta. Así que gracias a Germán, a Tamara e a Jordi que me fixeron un pouco máis leve este confinamento. E por último, non me vacine hasta Xisela Franco para que nos faga a seguinte recomendación. Así que atentos.